Os 19 usuarios e os 11 traballadores da residencia de Amicos con coronavirus evolucionan favorablemente. Nas últimas horas, os residentes foron sometidos a unha revisión médica constatando que presentan bo estado de saúde. Tamén os traballadores que continúan en repouso nos seus domicilios. Todos los residentes del centro residencial Amicos que resultaron ser positivos en el test COVID-19 evolucionan favorablemente y están asintomáticos. Diariamente son monitorizados tanto por los profesionales que trabajan en el centro como por el sistema telemático Telea. A pesar das boas novas que chegan dende a entidade, lembran que seguen a necesitar máis equipos de protección. Tras o chamamento á solidariedade realizado a pasada semana, foron moitas as empresas que xa doaron material, polo que na actualidade contan con reservas para aproximadamente 20 días. Aínda así, seguen a ter dificultades para atopar máscaras de seguridade necesarias para a atención directa dos usuarios contaxiados. Mentres tanto, a entidade continúa a aplicar rigorosamente os protocolos de prevención para minimizar o risco de novos contaxios. A Unidade Militar de Emerxencias procedeu á revisión das instalacións e das medidas adoptadas, verificando a súa idoneidade, polo que non foi preciso a súa intervención no centro residencial.